Bueno, bos días. Empezamos. Bueno, moi ben. Acabamos de rematar a reunión do Consello da Xunta de Galicia. Como todos os xoves, paso a explicarlles os asuntos máis importantes. O primeiro, proposto pola Consellería de Medio Ambiente, ten que ver con toda a xestión da presencia dos lobos na Comunidade Autónoma e toda a actividade desplegada pola Xunta de Galicia para protexer as explotacións agrogandeiras dos efectos destes animais e dos seus ataques. Saben que Galicia, Cantabria e Castela e León aglutinan prácticamente a totalidade dos lobos que existen na Península Ibérica, o 93%, casi o 100%, e saben tamén que na Conferencia Sectorial de Medio Ambiente de xullo pasado se aprobou que o Goberno Central ia destinar a Galicia 4,3 millóns de euros para xestionar todos os problemas derivados da presencia de lobos na nosa comunidade autónoma. Tan só un mes despois, o Goberno Central decidiu excluir a Galicia deste reparto. O fixo de maneira unilateral, a nos entender, e este é o acordo que se toma hoxe, recurrir esta decisión sin ningún fundamento legal. O argumento que se nos deu era que Galicia votara en contra, é certo, da estrategia para a convivencia das actividades do medio rural co lobo e a súa conservación. Isto así se chamaba a estrategia proposta polo Goberno Central, e Galicia votou en contra polas razóns xa coñecidas e expostas no seu momento. Por lo tanto, non entendemos que, aínda que non estemos de acordo, os efectos con esta estrategia, os efectos se producen, e máis se producen dun xeito moi directo, os perxuicios, e, por lo tanto, Galicia non se pode quedar fora destes fondos, e o que fixo o Goberno da Xunta foi autorizar a interposición dun recurso contra esta resolución do Ministerio de excluir a Galicia da partida dos orzamentos que nos corresponde para xestionar o lobo no noso territorio, é dicir, non contra esta estrategia, sino contra a decisión unilateral derivada dese voto en contra de excluir a Galicia. Galicia debería ter recibido 2,4 millóns de euros para medidas preventivas frente ao lobo, xa no mes de xullo, e outros 2 millóns no ano que ven para paliar os danos causados polo lobo, é dicir, 4,2 millóns en total, decía 2,4 e case 2, 2,4 se terían que estar recibidos neste mes de xullo. Acordamos interpoñer o recurso, pero é certo que os efectos perxudiciais se producen e se están producindo xa e, polo tanto, os gandeiros galegos teñen que saber que non van quedar desprotexidos por esta decisión do Goberno Central e, polo tanto, é necesario habilitar fondos e, ao mesmo tempo que se acorda interpoñer este recurso, se acorda tamén a habilitación destes fondos. En realidad, xa están previstos no orzamento 2023 2,5 millóns de euros que supón triplicar as partidas que a toda agora se estaban adicando, tanto do Goberno Central como da Xunta de Galicia, para medidas de prevención fronte aos ataques do lobo. O problema iba crecendo, vostedes coñecen perfectamente outras comparecencias o que se dixo xa esta cuestión e, polo tanto, de aí viñan eses 4,2 millóns de euros que nos iba a dar o Goberno Central e de aí ven a necesidade de habilitar fondos. Onde van ir destinados estes fondos que, xa digo, están no orzamento para o ano 2023, 2,5 millóns de euros? Pois, por primeira vez, vanse convocar axudas para a contratación de pastores que coiden o gando que está en réxime extensivo nos montes. Tamén haberá axudas para adquirir valados fixos e tamén axudas para adquisición e manutencións de cans de pastoreo, pastores eléctricos, peches de malla, en definitiva, todo aquilo que se amosou útil para loitar contra os efectos perxudiciais que se derivan da presencia de lobos en lugares onde hai gandería, sobre todo en réxime extensivo. E, ademais, tamén haberá indemnizacións para os gandeiros que sofran perdas por ataques do lobo. Por tanto, o acordo é recurrir esta exclusión, entendemos arbitraria, sen fundamento legal, dos cartos para loitar contra o lobo e, ao mesmo tempo, como lóxicamente van facer falta, quedan habilitados para o ano que ven na correspondente partida orzamentaria. O ano que ven, como decía, a cantidade para as finalidades que lle relatei é de 2,5 millóns de euros. Seguindo no ámbito, en parte, medio rural, hoxe acordamos a iniciar 4 novas
4 novos procedementos de contención parcelaria. É fundamental, revelouse fundamental para a contención parcelaria para mellorar a rentabilidade das explotacións agrogandeiras, afianzar a poboación no noso rural e, polo tanto, o Consello da Xunta de Galicia decide seguir con esta política de concentración e hoxe declarou 4 novas zonas de contención parcelaria nos concellos de Vilar de Bos e unha delas e outras 3 no concello de Lalín. Con estas xa son 13 concentracións parcelarias as aprobadas no último mes por darlles datos e, ademais, por cumprir ese compromiso de tentar equilibrar as concentracións parcelarias que se inician con aquelas que estaban en curso e se pechan. Hai que decir que nos últimos 2 anos se decretaron 28 concentracións parcelarias que abarcaron a máis de 23.000 hectáreas, afectaron a máis de 100.000 predios e benefician a casi 16.000 propietarios e, ao mesmo tempo, nestes 2 últimos anos, se pecharon 23 concentracións parcelarias que estaban en curso, é dicir, chegaron ao seu remate. Afectaron a casi 17.000 hectáreas, 24.000 títulos de propiedade e casi 11.000 propietarios e a previsión é antes de final de ano pechar outras 5. Por lo tanto, quedaría equilibrado 28 abertas nos últimos 2 anos e medio, 28 pechadas. Por lo tanto, seguiremos, insisto, con esta política de concentración que entendemos beneficiosa, especialmente nalgunhas zonas do noso rural. Cambiando de Consellería de Infraestructuras, 2 medidas para axudar os concellos a renovar e mellorar os seus sistemas de saneamento e de abastecemento de auga. De abastecemento sempre son importantes os de saneamento, os de abastecemento, a pesar, afortunadamente, da chuvia destes últimos días, xa falamos noutras ocasións da necesidade de mellorar os sistemas de abastecemento para evitar fugas, perdas de auga que se producen, nalgúns casos, hasta un 40-50% do que circula polas tuberías. Por lo tanto, hai que seguir con estes sistemas de mellora, intentar que os sistemas de abastecemento sean o máis eficientes posibles, e hoxe o que fixemos foi autorizar a asinatura dun acordo co Concello de Riós para mellorar a rede de abastecemento e tratamento, pero principalmente abastecemento no núcleo de Navallo. Son 325.000 euros, que é 80% de investimento, outro 20% o pon o Concello e vai beneficiar a 150 vivendas desa zona. Eso é o primeiro acordo en materia de augas. O segundo, bastante máis cuantía, é a colaboración que aprobamos hoxe co Concello de Sada para a ampliación da depuradora deste Concello. Son 10,3 millóns de euros o coste de mellora da depuradora actual que vai aportar a Xunta de Galicia. Visto que a actual depuradora non ten capacidade, xa ademais é un concello turístico, un concello con instalacións industriais próximas, que ten unha depuradora que a día de hoxe, xa a día de hoxe, e dende logo coas previsións de crecemento no futuro, acredita que non vai ser capaz, coa depuradora actual, de dar un tratamento axeitado ás aguas residuais e, polo tanto, se fai esta actuación en 2 fases para ampliar a capacidade, prevendo que no ano 2044 o Concello de Sada pode estar ao redor dos 22-24.000 habitantes e, polo tanto, este crecemento e moito máis nos meses de verão fai necesaria esta actuación. As obras van durar máis de 2 anos. Esta obra, este importante investimento de máis de 10 millóns de euros, como os decía, dentro das actuacións prioritarias para a mellora do saneamento da ría de Ares Betanzos. Consellería de Emprego, acordamos hoxe un doble acordo. Primeiro, aprobar a liña de axudas para que as entidades sin ánimo de lucro contraten a axentes de emprego, 1,1 millóns de euros para contratar a 42 axentes de emprego que asesoren en materia de mellora do emprego, atopar unha ocupación a persoas con discapacidade en risco de exclusión social ou con dificultades para entrar no mercado laboral. Isto se engade a aprobación que se fixera xa no mes de setembro, 2,2 millóns de euros, para axudar tamén a contratación de orientadores de axentes, pero recordar que estes 260 axentes de emprego, tanto os que están nos concellos como os que estén nas entidades sin ánimo de lucro, amplíen as súas funcións e sexan tamén asesores para a rede de polos de emprendemento de apoio ao emprego que botou a andar este mesmo ano a impulso da Consellería competente en emprego, unha nova rede de polos de emprendemento e, polo tanto, estes orientadores tamén terán que desenvolver as súas funcións para asesorar a persoas interesadas en emprender calquer tipo de negocio ou en mellorar o negocio que xa emprenderon. Por lo tanto, terán que adquirir formación para desenvolver as súas funcións tamén nestes polos de emprendemento e non só orientar a persoas que buscan emprego, senón tamén a emprendedores
que queran crear emprego ou que queran mellorar o emprego que se ha creado. Vicepresidencia segunda, na súa competencia de deportes, se propuso e o Consello aprobou a destinar 4,6 millóns de euros para que entidades e clubes deportivos adquiran equipamento. É a cifra máis alta da historia, que ademais se engade a outros 700.000 que xa se concederan no mes de agosto, serían 4,6 máis 700.000 no mes de agosto, máis de 5 millóns de euros. Decía a cifra máis alta que dedica a Xunta de Galicia na súa historia para axudar as entidades e clubs a que adquiran equipamento, un 77% do que se destinou no ano 2021. A axuda sairá inmediatamente no DOGA, case, xa digo, máis de 4 millóns de euros e financian ata o 80% do equipamento e un máximo de 10.000 euros por entidade. Se trata, sobre todo, de axudar a pequenos clubs deportivos, pequenas asociacións deportivas que necesitan estas axudas para adquirir ou renovar o seu equipamento, e con esta axuda cubrimos, non o 100%, pero si unha inmensa maioría das entidades e clubs deportivos que en Galicia necesitan adquirir equipamento deportivo. Consellería de Infraestructuras, se aprobou a proposta desta Consellería dous acordos moi importantes para a comarca de Ferrolterra, na que, por certo, mañá me entrevistarei co alcalde. A primeira é autorizar a contratación das obras da segunda fase de mellora da estrada AC 862, o seu paso por Ortigueira, con un investimento importante de 7,5 millóns de euros. Hoxe autorizamos a contratación destas obras. Xa se fixeron a primeira fase de acondicionamento do eixe Ferrol-Ortigueira. En total van ser 15 millóns de euros, os que investimos 7,2 millóns investidos algo máis de 7,2 millóns na primeira fase, xa rematada, e agora estes algo máis de 7,5 millóns ata chegar a casi 15 nas obras que hoxe autorizou o Consello da Xunta de Galicia. Na primeira fase, 7,2 millóns, se actuara en 18 kilómetros, que son os que separan San Sadurniño de Ortigueira, e agora vais a actuar noutro treito máis curto de 3 kilómetros entre o campo do Hospital e a Pontemera, para rectificar moitas curvas que teñen agora un radio moi reducido, ampliálo e facer mellores peraltes, 13 actuacións deste tipo, barreiras no bordo da vía, varios carrís lentos de adiantamento e dispositivos de protección de motoristas. Todo isto se vai a 7,5 millóns de euros casi. Os autorizamos a contratación, por lo tanto a licitación se vai facer nas vindeiras semanas e a previsión é que na primavera do ano 2023 estas obras poidan comenzar. Decía que outro acordo importante, segundo acordo para a comarca de Ferrolterra, a instancias da Vicepresidencia primeira, e dentro desa aposta que estamos facendo por un modelo industrial que sexa ao mesmo tempo que respetuoso co medio ambiente, que poida xerar riqueza e emprego de calidade, en definitiva impulsar unha industria verde. Dentro desta liña acordamos a declaración de proxecto industrial estratégico do proxecto Triskelion, que vai construir Forestal del Atlántico en Mugardo. Recordo que xa fixemos outras dúas declaracións anteriores que teñen moitas ventaxas, entre elas unha reducción de prazos ata a metade, aparte de outras ventaxas para os promotores, os beneficiados por esta declaración. As dúas anteriores que fixemos foi a da planta de hidróxeno verde, que van poñer en marcha Reganosa e EDP nas Pontes, e a fábrica de neumáticos que Centuritai vai poñer tamén en marcha nas Pontes. Estas xa están declaradas de acordos anteriores neste mesmo Consello, e agora facemos esta terceira declaración, como decía, para o proxecto Triskelion, que promove Forestal del Atlántico no Concello de Mugardo. Son un investimento de 176 millóns de euros e unha creación de empregos directos, parte dos indirectos, entre 40 e 50 empregos directos. A idea é xerar 40.000 toneladas anuais de metanol verde, que é unha materia prima fundamental para a fabricación de biocombustible. Hoxe acordamos esta declaración e, polo tanto, a axilización de plazos para que sexa unha realidade canta antes este investimento de 176 millóns de euros que vai facer Foresa, Forestal del Atlántico, en Mugardos. Outro acordo tamén da Consellería da Vicepresidencia primeira, que ten que ver coa produción mineira en Galicia. Por darles algún dato, a produción mineira anual en Galicia se vai a máis de 250 millóns de euros e representa casi o 10% da produción mineira de toda España. E, ademais, somos Galicia líderes nacionais en minerías como a louso, o granito, o cuarzo, as rochas ornamentais, que, aparte da importancia que teñen propiamente como recursos, son base fundamental como materia prima para que funcionen outras industrias fundamentais tamén para Galicia. Estou falando
da automoción, do téxtil, da electrónica, da construción, que necesitan estes recursos minerais, ademais necesitan telos cerca por razones de eficiencia, cercanía, bueno, todo o que se pode imaginar. Por lo tanto, é un sector moi importante para Galicia, que non se pode quedar ao marxe da transición ecolóxica e que necesita ir ao mesmo tempo nesta evolución que o resto dos sectores o que sirve. Por iso se aprobamos a posta en marcha da Axenda de Minería Sostible de Galicia Horizonte 2030. Al final ten unha folla de ruta que busca fortalecer a competitividade deste sector, que é altamente competitivo en Galicia, e convertilo, ademais, nun funcionamento sostible e nun aliado estratégico na modernización, como decía, de outras industrias fundamentais. Ten unha dotación económica importante. A primeira dotación que se lle adxudica son 32 millóns de euros para os primeiros 3 anos de vixencia. É dicir, este mesmo ano se pone en marcha inmediatamente, ano 23 e ano 24, basicamente, lóxicamente, nos anos 23 e 24. Obxectivos, actuacións, pois son moitas. A primeira, avanzar na digitalización da propia administración mineira, é dicir, a Xunta de Galicia, para que se adapte aos procedementos de funcionamento da propia industria mineira, que ten un grado de digitalización importante. Por lo tanto, a administración que ten que fiscalizalos, dar as autorizacións, facer as inspeccións, necesita tamén facer esta digitalización e, por lo tanto, unha parte destes cartos irá a digitalizar a administración mineira, que basicamente, non só, pero basicamente a administración autonómica. Tamén seguir axudando a digitalización das empresas mineiras, que, xa digo, teñen un alto grado de digitalización, con incentivos económicos. Tamén crear unha oficina para a captación, coordinación e seguimento dos fondos europeos. Son moi receptoras de fondos europeos este tipo de industrias e, por lo tanto, crear unha oficina que coordine toda esta recepción para o sector. Impulsar a recuperación medioambiental de zoas mineiras que xa non estén en explotación, con vistas, por exemplo, turísticas, facer áreas de lecer, isto tamén está nesta estrategia. Promoción tamén do sector das augas minerais e termais, isto forma parte da industria mineira, é un dos seus sectores, con un montón de vertientes sanitarias, turísticas, e, polo tanto, tamén serán obxecto de atención nesta estrategia. Poñer en valor os recursos naturais que hai en Galicia para seguir facendo estudios, descubrimento de novos xacementos, estudiar o seu potencial, as posibilidades extractivas. Bueno, todo isto tamén irá na estrategia. Impulsar a colaboración entre estas empresas e outras de outros sectores, as que sirven directamente con as súas materias primas. Velar, seguir mellorando a saúde laboral dos traballadores. Son industrias de extracción e, polo tanto, este aspecto debe ser especialmente coidado. Tamén ampliar a oferta formativa con ciclos de FP específicos e promocionar aquí tamén a FP dual. Impulsar tamén o acceso da muller e dos mozos á industria mineira e, por último, difundir a importancia deste sector a través de foros e outros eventos e que se coñeza tanto a súa importancia estratégica como o seu volumen de facturación e a cantidad de postos de traballo e o potencial para crealos que poidan ter. E, por último, un acordo en materia de política social importante tamén, ten que ver co avance que se ven producindo estes últimos anos en servicios e axudas de atención á dependencia. Nos últimos 13 anos, dende o ano 2009, para que se faga unha idea, as axudas públicas da Xunta de Galicia en atención a dependentes en diferentes graos, en diferentes intensidades, pasou de ao redor de 15.000 no ano 2009 a máis de 66.000 dependentes atendidos a día de hoxe, é dicir, se multiplicou casi por 5, sendo un incremento moi importante, un incremento absolutamente xusto. Sabemos que non é dabondo, por lo tanto, queremos seguir mellorando e atendendo a colectivos específicos que máis o necesiten. Ás veces se basa simplemente en ser especialmente áxil na tramitación dos procesos administrativos e outras moitas veces tamén é necesario un apoio económico específico. E creemos que unha das situacións onde este apoio económico está apoio económico e apoio administrativo absolutamente justificado é no caso das persoas que sufren ELA, esclerose lateral amiotrófica. Unha enfermedade sen cura a día de hoxe e, ademais, como coñecen, altamente incapacitante. Por lo tanto, estamos falando de pacientes que nuns poucos meses pasan de ser plenamente autónomos a convertirse en grandes dependentes con todo o que isto significa. Unha esperanza de vida, ademais, por desgracia, hoxe, mentre nos atopa unha cura, un horizonte non demasiado longo e, por lo tanto, é fundamental aquí tamén que as administracións, dende logo a Xunta de Galicia, sexamos especialmente rápidos
a hora de atender a estas persoas. Xa fomos pioneiros no seu momento en dispoñer dun procedimento de actuación integral para as persoas, para os doentes con ela, que tiña dúas vías rápidas. Unha clínica, tiña que ver co aspecto sanitario. En cada centro hospitalario había unha vía rápida dela para axilizar o diagnóstico e a atención que hai que empezar inmediatamente. E tamén, a nivel social, dende hai tempo, son unha vía preferente para que os pacientes diagnosticados con ela teñan as solicitudes de dependencia que fagan se poidan tramitar en un prazo máximo de un mes e, se posible, en menor tempo. Actualmente en Galicia hai máis de entre 250 e 300 persoas que padecen ela e cada ano se diagnostican 30, 40 novos casos. Somos perfectamente conscientes do enorme custo económico que supón para as familias esta enfermidade, que é progresiva, que cada vez ten máis demanda de servicios según va emperando o paciente, e, por tanto, do esforzo que teñen que facer as familias, tanto nos gastos máis básicos, alimentación, coidado, rehabilitación, compra de material sanitario, guindastres, muletas, cadeiras, colchóns especiais, a adaptación dos fogares, isto sempre inevitable, por lo tanto é necesario facer melloras custosas, ademais de accesibilidade, colocación de elevadores, ascensores, adquisición de vehículos adaptados e, incluso, aínda que isto, según mencionou o Consello de Sanidade no Consello, xa está atendido a día de hoxe pola Sanidade Pública Galega, ata hai moi pouco tempo, compra de dispositivos de comunicación ocular cando estes pacientes perden a capacidade de falar e necesitan estes dispositivos. Por lo tanto, hoxe, o Consello da Xunta de Galicia, consciente desta situación, deu o visto e prace a unha nova liña de axudas para 2023 cunha partida de 3,2 millóns de euros destinados a estes pacientes. Vai ser unha axuda directa e unha axuda inmediata. 12.000 euros ao ano, é dicir, 1.000 euros ao mes, compatibles, ademais, con calquera outro servicio, a achega económica, pública ou privada, que poidan estar recibindo estas persoas, e o que se trata, xa digo, é de contribuir o enorme gasto que para estas persoas e para as súas familias supón esta situación, que xa de por sí ten, todas as dificultades enormes que se poden imaginar, polo menos a dificultade económica inherente, que este un pouco máis aliviada con esta axuda da Xunta de Galicia. É un paso moi importante, penso que a día de hoxe a primeira comunidade autónoma que arbitra axudas deste tipo. Dende logo non as hai a nivel estatal, e o que queremos, é contribuir. Somos conscientes de que hai outras situacións e outras doencias que poden reclamar tamén este tipo de axudas, pero vemos que neste caso especialmente era necesario tomar esta decisión, e hoxe aprobamos esta liña de axudas que se fará efectiva inmediatamente coa entrada en vigor do novo orzamento o 1 de xaneiro do ano que ven. Estas son as cuestións principais que lles quería dar conta, e quedo a súa disposición para calquera pregunta que queran facer. Presidente, non sei se foi tema de debate no Consello da Xunta de hoxe, pero sobre o accidente no Instituto de Secundaria de onte na cidade de Ourense, aparte de hallarnos da fatalidade do destino, do envío de psicólogos e de colaborar coa investigación judicial, non sei se a Xunta de Galicia se plantexa investigar de seu as causas dese accidente, dese suceso, ben se a construción foi aceitada, ben se houve algún tipo de deterioro prolongado no tempo que foi o que estragou a parede, se quen serían as persoas físicas ou xurídicas responsables, e tamén que se vai facer ou se vai facer algo para evitar que algo así poda acontecer noutro centro de ensino público de Galicia. Sí, imos ver, sí, por suposto, falouse neste Consello, como non, deste desgraciado suceso de onte. Non hai moitas novidades. O Conselleiro de Educación, ao acabar o Consello, estaba a camiño de Ourense, non se chegaría todavía, trasladar o pésame do Goberno galego á comunidade educativa dese centro e estar o máis cerca posible da familia e, ao mesmo tempo, seguir facendo que este na man da Xunta para esclarecer o que sucedeu. Saben que agora mesmo hai un procedimento judicial aberto a raíz do suceso de onte. Nos o que esperamos é que a investigación sexa o máis rápida posible e nos poñemos a disposición das persoas que estén facendo investigación. E que nestes momentos creemos que é o que hai que facer. Os primeiros interesados en saber o que pasou é a propia Administración Autonómica propietaria do edificio. Volvo a decir o que nos decía onte, os responsables do centro nos transmiten que non lles constaba ningún reporte de ninguna deficiencia, e, polo tanto, isto é o que hai. Saber exactamente por que caeu o muro, por que se produciu esta caída, é o que queremos saber todos canto antes, e
eu agardo que a investigación judicial sexa o máis áxil posible e creo que nestes momentos o que hai que facer é poñer os medios da Xunta de Galicia a disposición dos peritos e da autoridade judicial para que o requira e eu agardo que os requira canto antes. Saben vostedes que a Xunta de Galicia ten a Consellería de Educación un enorme patrimonio inmobiliario, moitísimos centros educativos, nos que ademais está facendo un esforzo moi importante de rehabilitación. Hai un plan de rehabilitación, xa van investidos máis de 200 millóns de euros e, polo tanto, en canto tiñamos coñecemento de calquera deficiencia, se actuaba rapidamente. Eu, de verdade, que lamento moitísimo isto e agardamos saber o que pasou canto antes e nos poñemos a disposición con os nosos medios para axudar na investigación e que sexa o máis áxil posible. Eu quería preguntarle pola decisión da Xunta sobre a candidatura para a Axencia de Inteligencia Artificial. Decanos en Campos de Ourense, parte da sociedade civil, reclaman coñecer como se puntuaron esos criterios técnicos e as notas que obtiveron cada unha das candidaturas. Quería preguntarle se se farán públicos en aras da transparencia e tamén porque a Xunta decide levar o Centro de Ciberseguridade a Ourense, pero aposta pola Coruña para ser esta axencia. Gracias. Sí, bueno, primeiro, eu non coñezo exactamente o detalle das valoracións. O que estou seguro, polas persoas que estaban ali, é que foi unha valoración obxectiva e supoño que non haberá. Non podo falar por un órgano do que non formo parte, pero, absoluta transparencia. Eu sempre dixen, e iso me volvo a reafirmar agora, que o ideal sería non ter que ter feito esa valoración, porque, ademais, era previsible que ocurrira o que ocurriu, o ter que facer unha valoración entre tres posibles candidaturas, as dúas non seleccionadas en primeiro lugar, pois, lóxicamente, terían as súas obxeccións, porque, legítimamente, se podían considerar as millores, pero cando hai que priorizar, a mesma palabra o di, hai que poñer unha primeira candidatura en primeiro lugar, e, polo tanto, non creo que haxa ningún problema. Eu recordo que foi unha decisión tomada por unanimidade en onde estaban as tres universidades, que inicialmente cada universidade tiña unha candidatura coincidente co seu ámbito territorial e ao final estiveron de acordo, e creo que en que a seleccionada debía ser apoiada. Ao final é a candidatura de Galicia, e con isto resposto á súa segunda pregunta. Bueno, pois, porque intentamos precisamente que todo o territorio se beneficie destas iniciativas e, por lo tanto, efectivamente, Ourense tiña e ten, todavía queda moito desenvolvemento o Centro de Ciberseguridade e polo tecido económico, polas criterios que se fixeron públicos por parte do nodo que fixo a valoración, polo entorno TIC que hai na Coruña, se decidiu, e tamén por outros factores, se decidiu que a candidatura que había que priorizar era a candidatura da cidade da Coruña. Por lo tanto, estou seguro que os mesmos elementos que houbo para decidir que o Centro de Ciberseguridade fora en Ourense, non os mesmos, pero a mesma decisión que houbo que tomar no seu momento para que en Ourense estivera o Centro de Ciberseguridade, agora se decidiu que en Coruña imos intentar, porque volvo a decir, que aquí parece o galla que xa este decidido. Simplemente había que priorizar, porque así se nos dixo nunhas bases, pero a decisión a ten que tomar o Goberno Central. Ahora, a candidatura de Coruña ten que ser a candidatura de Galicia. Estou seguro que se conseguimos que veña a Galicia todas as instalaciones que teñan que ver con este entorno e, por tanto, tamén o Centro de Ciberseguridade de Ourense se vai ver beneficiado, o que non ten ningún sentido, unha vez que se toma a decisión, non entender que é a candidatura galega e, por tanto, toda Galicia se vai beneficiar nunha competición que aínda non rematou. Volvo a decir que mandar sinais de desunión non creo que lle conveña a ninguén, incluídos aqueles que non foron seleccionados. Sí, presidente, sobre este asunto, quería saber se hoxe foi o Consello da Xunta o aval do Goberno galego a candidatura da Coruña e tamén que valorase as palabras do alcalde de Santiago, Sánchez Bugallo, que dixo que foron invitados a esta partida coas cartas marcadas, que se cambiaron os indicadores durante o proceso para favorecer a candidatura da Coruña e que se trata dunha decisión política, non técnica. Tamén quería saber se cree que Santiago e Ourense deberían retirar as súas candidaturas a la bagura de que a Coruña debe ser a candidatura de Galicia, se iso implica que se retiren as outras dúas. Isto sobre este asunto, sobre o acontecido onte en Ourense, hoxe o delegado da Xunta en Ourense dixo esta mañá, o apuntaba ao profesorado como que sería o responsable de ter informado dun deterioro no muro de terse producido. Quería saber se vostede tamén considera iso e se hai constancia de algunha inspección nos últimos meses ou nos últimos anos sobre o estado desa infraestructura. E unha última cuestión sobre o recurso que se interpón contra o Goberno polas axudas do Lobo. Quería saber que tipo de recurso.
Sí. Imos ver, non, se esas foron as declaracións do alcalde de Santiago, sinceramente as lamento, porque ademais é dicir que unha valoración política nun órgano onde había técnicos, onde había rectores, decisión política vai ser elexir. Eso sí que vai ser unha decisión política, por eso volvo a decir que mandar mensaxes de non unidade, de desunión, frente a outras candidaturas nas que non se produce eso, supoño que unha decisión política eso pode influir. E decisión política vai ser, finalmente, elexir entre varias candidaturas a nivel de toda España. Aquí se intentou facer unha valoración obxectiva, vou decir, podo entender que os non favorecidos, en primeiro lugar, teñen as súas asociacións, incluso manifesten o seu disgusto, pero creo que hai que ter un respeto por aqueles que fan as valoracións. Se esas foron as declaracións, creo que non son as declaracións aceitadas, entendendo o descontento, unha cousa é iso, outra cousa é non entender que, cando hai que tomar unha decisión, pois esa decisión debe ser tomada, e que, volvo a decir, era o que estaba nas bases, había que facer esa priorización, e es podo asegurar, estou seguro, vamos, sin estar nese órgano, que non influíron outra cousa que os condicionantes técnicos, intentando presentar a candidatura máis sólida para o que, volvo a decir, é unha decisión política ao final, porque hai que elexir entre varias candidaturas, supoño que todas con fundamento para ser elexidas. Non acordamos hoxe no Consello da Xunta de Galicia, é certo que hai prazo todavía, pero creo que a postura da Xunta de Galicia, insisto, por determinación legal desas bases que decían que tiñamos que ter unha postura, xa foi manifestada, por lo tanto, poucas dúbidas poden quedar ao respecto, incluso hai que ver quen presenta finalmente a candidatura, se é a cidade da Coruña, eso está a Xunta de Galicia está sin decidir todavía. Segunda pregunta. Bueno, non, en fin, eu creo que aquí, decir que nestes momentos quen era responsable de que o que lle digo é que o que nos transmiten os que estaban nese centro, que non lles constaba, e, por lo tanto, se non lles constaba, é que non tiña noticia que houbera deficiencias nese muro. Por tanto, é dicir, quen era responsable de avisar? Eu creo que isto non son responsabilidades. Supoño que se hubieran tido constancia de alguna deficiencia, o hubieran transmitido sen ninguna dúbida, e se non o fixeron é porque non lles constaba. Despois, hai un plan de inspección de centros en xeral, por suposto, descoñezo os seus detalles e descoñezo ata que nivel de detalle baixan, pero, por suposto, a Xunta de Galicia, a primeira interesada, no bo estado dos seus centros públicos, onde vai tanta xente, e a proba é o que lle decía, eses casi 200 millóns de euros investidos en rehabilitacións nestes últimos anos. E a terceira pregunta, bueno, un recurso é unha decisión administrativa, ao final, tomada por un órgano político, unha decisión administrativa, e, por lo tanto, o recurso é un recurso contencioso administrativo. Non lles vou dicir. O que non me gusta é que se poña en dúbida con criterios que non son certos unha decisión que intentou ser o máis obxectiva posible. Eso o digo públicamente. Creo que non é bo. Non é bo en si mesmo e non é bo para que prospere a candidatura que ahora debería ser, que creo que é a candidatura de toda Galicia. Sobre si deben retirarla ou non, eso sí que é unha decisión política que deben tomar os seus responsables. Eu creo que canto máis unión, mellor nos irá. Boas, presidente. A min gustaríame preguntarlle por Vigo, que prepara o encendido da súa iluminación de Nadal, no momento no que unha das grandes preocupacións da ciudadanía é o consumo enerxético, co prezo da luz disparado, con Europa chamando a facer un consumo responsable de enerxía neste inverno. Abel Caballero anunciou que este ano no Concello fará un recorte, unha hora menos de luces, adiantando o encendido apagado media hora. Quería saber como valora esta medida de Abel Caballero e cal é a proposta da Xunta para o resto de concellos galegos co tema das luces de Nadal e co consumo enerxético. Sí, a proposta é xeral para todos, incluído Vigo, que procuren o maior aforro posible. Por lo tanto, non é ningún segredo que nestes momentos é convinte, necesario e casi imprescindible plantar medidas de aforro enerxético. Bueno, o alcalde de Vigo acaba de decir que se vai producir un aforro respecto ao ano pasado no gasto eléctrico e no consumo. Bueno, pues está nesa liña. O sea, ata que punto a intensidade dese aforro é suficiente ou non, pois terá que xulgalo a xente en función dos resultados de manter ese alumbrado, pero creo que, en xeral, a recomendación nestes momentos é que se produzcan aforros enerxéticos. Insisto, o alcalde de Vigo deu uns datos sobre o aforro que se vai producir. Bueno, pois ele é responsable deses datos, de que sexan certos e de que sexan proporcionales ao beneficio que vai conseguir ter toda esa iluminación durante todos estes días. Sí, o Goberno Central vai avanzar
nesa senda fiscal de compensar as bonificacións no imposto de patrimonio. Quería consultarlle, como afecta isto aos orzamentos que se están a debatir, se a Xunta ten pensado tomar algún tipo de medida no caso de que interprete de que isto é unha invasión de competencias. Sí, aquí imos coñecendo isto por fascículos en función da información que nos quere ir dando o Goberno Central. Primeiro se dixo que isto non se iba a aplicar con efectos a todo exercicio non do ano que ven, sino do seguinte. Ora se nos di que se vai ter impacto no exercicio fiscal do ano 2022, por lo tanto, o primeiro que pido é coñecer exactamente de que estamos falando para, en función deso, determinar as actuacións que imos facer. En principio parece claro que é unha invasión bastante difícil de discutir das capacidades fiscais que teñen as comunidades autónomas. E mesmo o maior cuidado é, precisamente, supoño que o Goberno sabe que está en colisión, ou polo menos nunha situación delicada respecto a nosas capacidades fiscales, parece que as súas declaracións van no sentido de que eso non se vai producir. Veremos se finalmente é así ou non. Desde logo, se se produce, a Xunta de Galicia reaccionará, tanto desde o punto de vista práctico, porque ao final parece ser que esa imposición se vai producir, faga o que faga a Xunta de Galicia, e tamén desde un punto de vista legal. Moi ben, moitas gracias.